A vila de Ferrol está situada nun enclave marítimo privilexiado. A apertura ao Atlántico e a protección da ría determinarán o seu desenvolvemento económico, urbano e social desde os inicios da súa historia. A presenza marcada de dous mundos ben diferenciados que se mesturan a cotío, o militar e o obreiro, darán lugar a unhas relacións complexas a través da historia. O núcleo orixinario, o Ferrol Vello, é un reducido núcleo mariñeiro de xermolo medieval, situado arredor do peirao de Curuxeiras. Nesta zona podemos apreciar a grande evolución das vivendas, desde os corredores de madeira, típicamente mariñeiros, ás galerías das vivendas burguesas. Os flancos do casco vello foron ocupados a partir do século XVIII por estruturas militares, como a muralla do Baluarte ou a fortificación costeira do Arsenal. Na época de Felipe II ten lugar a fortificación da entrada da ría para defendela dos ataques das potencias marítimas rivais. Edifícanse os castelos de San Felipe da Palma, que demostrarán a súa eficacia en 1639 durante un ataque francés e en 1800 na batalla de Doniños, cando unha escuadra inglesa con máis de 15.000 soldados tentou apoderarse da vila. En 1747, baixo o reinado de Fernando VI, trasládase a Ferrol a capital do Departamento Marítimo do Cantábrico e inician as obras do Arsenal da Mariña. Tómase a decisión de organizar o que vai ser o Arsenal Militar e os asteleiros para cubrir as decisións que desde a monarquía borbónica se canalizan a través do seu ministro, que é o Marqués de Ensenada. Dentro do recinto amurallado, fechado ao mar polo dique da Cortina, sitúanse os almacéns de artillaría e o edificio porticado do Corpo de Garda. Os usos militares concéntranse no arsenal do parque, onde destaca a sala de armas, de estilo neoclásico, empregada tamén como cuartel de instrución. Estas edificacións provocan un grande impacto arquitectónico na Galiza da época, ao introduciren o estilo neoclásico. O arsenal do dique concentraba os usos industriais e administrativos. Nel podemos atopar o edificio porticado da Teneduría e o dique da Campá, construído no século XIX, é un dos maiores da época. O Arsenal Militar supón o conxunto, no seu conxunto e en construcións específicas a entidade construtiva máis importante do que o período da Ilustración, non só no Estado español, senón que tamén no conxunto de Europa. Na segunda metade do século XVIII traballaban na factoría 12.000 homes, entre especialistas e peóns semiforzados procedentes das aldeas. Tamén man de obra forzada, como vagabundos, xitanos ou presidiarios. En 1872 ten lugar en Ferrol unha insurrección de carácter republicano federal que estoupa despois dun longo período de reivindicacións obreiras. Na revolta participan mariñeiros, obreiros, gardas e algúns afiliados ao Partido Federal. Fórmase, ademais, unha xunta revolucionaria, pero a revolta fracasa, tendo como consecuencia execucións sumarias, represión e desterros.
A chegada masiva de obreiros provocou a edificación do poboado de Esteiro, primeiro como un conglomerado de choupanas, despois como estrutura ortogonal de vivendas de canteiría que conflúen cara á porta monumental do estaleiro. O proceso de degradación remata co derrubamento de parte do barrio na década de 1960 e co traslado das familias obreiras a Caranza. En 1932, o goberno de Azaña acorda despedimentos masivos no estaleiro. Os obreiros, organizados fundamentalmente na CNT, demandan carga de traballo e organizan unha folga xeral que se estenderá a principios de maio ao resto de Galiza. A represión do goberno provocará dúcias de detidos, feridos e mesmo a morte de folguistas. O barrio da Madalena foi deseñado na época de Carlos III co propósito de acoller as novas elites sociais da cidade. Oficiais da Mariña, enxeñeiros, funcionarios, profesionais liberais, comerciantes e artesáns. O novo barrio construíse entre o barrio de Esteiro e o Ferrol Vello, en paralelo ao Arsenal. Urbanizouse en retícula, seguindo os principios racionalistas da Ilustración. Nos extremos sitúase a Praza de Amboaxe, na parte máis occidental, e a Praza de Armas na oriental, onde se localiza o concello. E despois ten unha ordenación de vivendas en galería, con medianeiras, que lle dá unha unidade ao conxunto que ten moitísimo interese. Existe, despois, sobre o barrio da Madalena, se produce no que son os inicios do século XX a introducción do modernismo. O interese que ten esa tendencia, máis que as cuestións de edificacións singulares, que poden ser as que representa o coñecido arquitecto Rodolfo Ucha, é a vinculación que existe entre o modernismo e a capacidade para establecer vínculos co que é a arquitectura local. É dicir, o modernismo é un movimento que xorde pola necesidade de establecer novos criterios artísticos, novas vanguardas que posibiliten abrir o camiño ás definicións clásicas, neoclásicas que existían até o momento, non? A Magdalena acolle importantes monumentos neoclásicos, como a concatedral de San Xiao, cunha planta de cruz grega e unha fachada sobria, seguindo o gusto da época. A existencia agora do que é o barrio de Recimil deriva de un proxecto de 1929 a través dun concurso público que planteaba o desenvolvemento da cidade a través de unha planificación global hacia esa zona da cidade. O interese dese barrio é que, ademais, é de propiedade pública, non? E entón eso ten o interese de que é unha iniciativa que se produce
no que inicios do século XX e que ata agora segue mantendo ese carácter. Este tipo de unidades de vivenda se desenvolven noutras cidades, non? Pero que siga permanecendo con ese carácter público, eu penso que debe quedar o que é o barrio de Recimil, non? A mediados dos anos 40 rexorde a CNT desde a clandestinidade, organizando xunto a un sector comunista as folgas do aceite, duramente reprimidas polo fascismo. Na avenida 10 de Marzo, moi próxima ás Casas Baratas, localízase un monumento en memoria das loitas obreiras do 1972, nas que foron asasinados pola Policía Armada Fascista os traballadores da Bazán, Daniel Niebla e Amador Rei. Máis de 5.000 persoas estábamos escoitando as explicacións que nos dá o antigo jurado da empresa, e en ese momento entran os grises, a Policía Nacional, e carga contra os traballadores. Había dúas solucións: ou marcharse da factoría pola antiga porta do dique, hoxe clausurada, unha porta de unhas dimensións moi reducidas, ou ter o dique as nosas espaldas e, por tanto, que o dique. Optamos por marcharnos para fora, e cando salimos pola porta nos encontramos que había outro, digamos, destacamento dos grises, e empezaron a mallar no personal dunha forma desproporcionada. O día 10 nos vimos pola mañá para os nosos postos de traballo e nos encontramos coas portas pechadas, un cierre patronal. A partir de aí se produce unha manifestación polas rúas de Ferrol que desembocan no barrio de Recimil, onde está a iglesia do Pilar, e desde ali producense tiros por parte da policía, e onde efectivamente hai feridos e mortos. Aí se disolve todo e empeza a correr por toda a comarca de Ferrol a intervención da policía, da masacre que fixo a policía aos grises naquele momento. Cando se empezan a correr a voz das cargas policiales contra os traballadores de Bazán, a primeira constancia que temos é que no estaleiro de enfrente, onde había máis de 5.000 traballadores da industria principal e cerca de 3.000 da auxiliar, fan un paro e procedes a facer unha asamblea xeral. En esa se toma unha decisión de atravesar as vías, cruzar as vías e vir en marcha a pé hacia Ferrol para protestar e unirse á loita dos traballadores de Bazán. En ese momento aparecen uns barcos da Mariña de Guerra Española que din que teñen orden de volar a Ponte das Pías e os traballadores atravesan a ponte. Se decide retomar a situación, volver ás portas, digamos, volver á factoría de Astano, e pola tarde o que se fai é se reincorporan á manifestación a loita polas rúas de Ferrol. Despois hai unha solidaridade posterior, efectivamente non o mesmo día 10, a partir do día 10, que se transcurre por toda Galicia, principalmente nunha zona industrial como era a zona de Vigo, e tamén polas a zona universitaria de Santiago de Compostela, e tamén en sectores importantes do estudiantado a cidade da Coruña. Hai centos de detidos, hai centos de despedidos, hai compañeiros feridos, e logo veñen os represaliados daquelas listas negras que les estaba prohibido traballar en calquer tipo de empresa na comarca de Ferrol.